You've been down this road far too long. He left your love behind, but still you keep on crawling back despite the pain inside. 'Cause all that I want is for you to be happy. Give me a chance to show that you can be. Well, open your eyes and see the way I see. 'Cause all that I want is for you to be happy with me. Your tears, they say 1,000 words. I've heard them all before. The ones who love the most, my dear, are the ones left hurting more. He broke you down with no remorse. Now who will heal the bruise? The one you want in your heart, standing right in front of you. 'Cause all that I want is for you to be happy. Give me a chance to show that you can be. Well, open your eyes and see the way I see. 'Cause all that I want is for you to be happy with me. You can always trust in me. I'll show you a life that he can't see. You'll become who you've always wanted to be. 'Cause all that I want is for you to be happy. Give me a chance to show that you can be. Well, open your eyes and see the way I see. 'Cause all that I want is for you to be happy with me. Cause all that I want is for you to be happy. Give me a chance to show that you can be. Well, open
os soños son de sal, a miña herdanza e de honrar, coas verbas deste cantar. Polo mar abaixo mirei a lúa, polo mar abaixo mirei o sol, polo mar abaixo fun paseniño buscando o camiño que leva o amor. Mergullei meu corazón por non velo máis chorar, e no fondo puiden ver o misterio dun ollar. Polo mar abaixo mirei a lúa, polo mar abaixo mirei o sol, polo mar abaixo fun paseniño buscando o camiño que leva o amor. Alá onde cae o sol, unha moura puiden ver, e quíxome descubrir o misterio do teu ser. Polo mar abaixo mirei a lúa, polo mar abaixo mirei o sol, polo mar abaixo fun paseniño buscando o camiño que leva o amor. O amor. Gracias. Moi boa noite, Ribeira, como estades? Ui, madre mía, isto parece un tanatorio. Iba a dicir o que parece San Xenxo, pero igual lle parece mal a alguén, non vou dicir. Boa noite, Ribeira, como estades? Bueno, xa vimos por Pontevedra, xa pasamos un pouquiño máis cara ao norte, pero vamos volver a intentalo. Boa noite, Ribeira, como estades? Bien, agora xa parece que estamos no Barbanza. Agora sí que sí. Moi boas noites, benvidos e benvidas a esta segunda gala do turismo Barbanza Arousa, que hoxe nos acolle neste fermosísimo e supernovo, por certo, auditorio do Concello de Ribeira. Señoras e señores, permitídeme antes de nada pedirvos un forte aplauso para a nosa ben querida Sheila Patricia, que se acaba de deixar a súa voz neste escenario. Aplauso para ela, claro que sí. E aplauso tamén de benvida para todas as autoridades que esta noite teñen o gusto de acompañarnos. Moitas grazas a todos e a todas por estar, ao igual que a todos os veciños, veciñas, empresas e galardoados que esta noite estades con nós, grandes culpables de todo o bonito que pasa na nosa terra. Eu son Duarte Galván e para min é unha honra estar hoxe con todos vós acompañándovos nese berro ao mundo, un berro de orgullo, un berro de presumir de quen somos, pero sobre todo de onde vimos. Terra de grandes escritores, lémbrome dos meus veciños Castelao, Rafael Dieste, Manuel Antonio, Valle Inclán, terra de grandes da nosa cultura, pero tamén terra de grandes da festa, ollo, que a ninguén se lle olvide que temos a tonos. Bueno, para empezar, que tamén temos, por exemplo, pois, evidentemente, a grandísima festa da Dorna, o grandísimo Nazareno, ou a miña ben querida Guadalupe de Rianxo. Terra da mellor ría do mundo. E non o digo eu, dino os datos. O mellor mexillón do mundo. A nosa ben querida Xouba, o berberecho, ou a ameixa, aínda que sabemos que son anos duros para todos eles. Terra de mariñeiros e de mariñeiras que comparten vida nos nosos portos, cuna de grandes embarcacións tradicionais, pero tamén das artes da pesca.
Por iso nos permite seguir dicindo que nós o facemos, pero ao noso xeito. Son dos que cree que antes de que pase calquer cousa no resto do mundo, hai un detonante que pasa na Ría de Arousa. E isto é así. Unha terra que o ten absolutamente todo e en gran parte grazas a vós. Pouco a pouco seguimos medrando. Dos montes máis altos ata o mar en media hora. Das terras labradas ás augas máis fermosas e produtivas do mundo en escasos metros. Eu estou totalmente convencido de que calquera dos que estades hoxe aquí sodes un pouco parecidos a min no sentido de que cando coñecemos a calquer persoa pola rúa, no primeiro minuto de conversa lle dicides de onde sodes. Estou totalmente convencido. Hola, que tal? Como te chamas? Eu son Duarte e son de Rianxo, e ti? Sí ou non? Iso é por algo. Iso é polo que a nosa terra sigue medrando. A iso eu chamolle orgullo de pertenza. E por iso, cada ano superamos expectativas e nos convertemos na cuna do turismo na nosa comunidade. Señoras e señores, quen non quere vir a gozar pois das nosas praias, do noso mar, da nosa gastronomía, dos nosos montes, da nosa ría, incluso do noso clima, porque se vos fixades ben, tanto a Arousa como a Barbanza somos totalmente diferentes a todo o resto. E todo isto pois está mellorando día a día, co voso traballo. Eu son dos que cree que sería imposible entender esta comarca sen as súas xentes, motor indispensable para que o turismo de calidade siga medrando. Xustamente por iso hoxe estamos aquí e nos xuntamos, para agradecervos o traballo feito e, sobre todo, para xuntar forzas para seguir remando de cara a un futuro mellor. Agora sí, señoras e señores, compañeiros, compañeiras, autoridades, veciños e veciñas, aquí comeza a segunda gala do Turismo Barbanza Arousa 2024. Aí estamos. E agora diredes vos, non irás inaugurar ti isto, non? Xa que hai aquí xente que fala mellor que a min, que ten a propiedade e a delicadeza de facelo. Eu vou ceder a palabra, vou convidar a subir ao escenario e vou pedir un forte aplauso para dona Fátima Cachafeiro, xerente da Mancomunidade Barbanza Arousa. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, quero agradecer a vosa presencia de cada un dos que estades aquí. Idesme permitir nomear as autoridades: Pedro Blanco, delegado do Goberno de Galicia; don Xosé Manuel Merelles, director da Axencia de Turismo de Galicia; don Xosé Regueira, vicepresidente da Deputación da Coruña e deputado de Turismo; don Luís Pérez Barral, presidente desta Mancomunidade Barbanza Arousa; deputadas, alcaldes e concelleiras de Boiro, a Pobra do Caramiñal e Rianxo; presidente do Clúster de Turismo de Galicia; técnicos, técnicas, asociacións, empresarios e empresarias. Sempre estiven convencida que a principal diferenciación que temos nun destino turístico pasa polo seu capital humano. O capital humano posiblemente sexa o máis importante que temos nun territorio, o que nos vai facer diferenciarnos do resto. Esta experiencia que ten un visitante cando chega a un territorio, cando colle un taxi, cando vai á oficina de turismo, cando vai a tomar un café a unha cafetería, cando se aloxa, sodes vós as primeiras persoas que estades en contacto con ese visitante e ides ser sempre os primeiros prescriptores do destino, os que ides aconsellar, os que ides recibir ao visitante. Por iso é tan importante o capital humano. E vexo agora, ao longo dos anos, según van pasando os anos e según estamos levando a cabo diferentes iniciativas, segundo se está vendo esta cooperación público-privada, estou vendo que non me equivoquei. Realmente o capital humano sodes os que estades facendo destinos, que estades facendo Barbanza Arousa. Por qué? Porque en Barbanza Arousa, además de ter os recursos espectaculares, que os temos, natureza, enogastronomía, cultura, temos ese capital humano que é a excelencia, que sodes vós, esa é a excelencia real deste territorio. As empresas e servizos que día a día estades co visitante, estades na primeira liña co turista.
non é de extrañar que por este motivo teñamos o 95% de fidelización no destino. O 95% dos visitantes que temos están dispostos a repetir, por algo será, non? Entón, eu creo que iso pasa por esa recepción que lle aportades, que lle dades as empresas e os servizos que temos aquí no territorio. Por isto todo, é un orgullo poder decir que en 2 anos de implantación deste proxecto, o resultado que temos agora mesmo sodes 49 empresas e servicios certificados en 18 oficios diferentes. Dos 37 servicios que recoñece o SICTEF, aquí temos 18, en 2 anos nada máis. Co cual, este sistema que se basea na mellora continua, na cooperación público-privada, na cooperación co empresariado, dende logo está funcionando e isto é o que ve a grande profesionalidade que temos aquí no territorio. Temos oficios dende espazos escénicos, adegas, transporte turístico, temos tamén taxis, adegas, turismo activo, as oficinas de turismo, por suposto, hotéis e apartamentos, vivenda de uso turístico, comercios. Temos ata 18 oficios diferentes que cada vez máis e descubrindo todo o itinerario do visitante, que é o que se pretendía dende un principio con este proxecto e, dende logo, estamos conseguindo en tempo récord. Sempre direi que o éxito deste proxecto ven da cooperación público-privada. Temos unha moi boa cooperación público-privada que se está levando a cabo dende hai anos. Estades participando activamente en proxectos como foron as mesas de traballo, por exemplo, para o plan de sustentabilidade turística, para a elaboración dese plan de sustentabilidade turística. Estades cooperando con nós en diferentes proxectos e iso, ao final, é o que nos fai diferentes, é o que está facendo o destino. Froito deste traballo, temos varios proxectos nos que se están traballando, pero, o máis recente que nos comunicaron fai pouquiño é que fomos escollidos por Segitur para participar nun proxecto de economía circular a nivel nacional, xunto con outros 3 destinos a nivel nacional tamén. É dicir, que estamos polo bo camiño. Este é un proxecto do que vos iremos informando, porque tamén require desa cooperación público-privada. Pero todas estas cousas é o que nos veñen demostrando que estamos traballando ben e que, dende o sector, estades traballando moi ben. Con esta estrategia de traballo conxunto, dende logo, preténdese afianzar o posicionamento que temos a nivel nacional. Queremos un destino que sea referente en calidade, en excelencia a nivel nacional, e ímolo conseguir, pouco a pouco ímolo conseguir. E xa para rematar a miña intervención, por suposto, quero felicitarvos a todas as empresas certificadas, porque o voso esforzo, a vosa dedicación e a visión de futuro, dende logo, porque este é un proxecto con visión de futuro, son un exemplo para todos os profesionais do sector. Soamente me queda agradecervos tamén por formar parte deste proxecto, por coidar cada detalle na atención ao visitante, que ao final é o que está facendo que esteades hoxe aquí, e por traballar constantemente pola mellora continua. Polo tanto, gracias a vos, en Barbanza Arousa somos turismo e somos un turismo de calidade. Moitas gracias. Moitísimas grazas, Fátima, e nos continuamos coa apertura desta maravillosa noite. Imos vivir momentos incribles, pero para comezar de rematar de abrir este acto dun xeito como Deus manda, vou convidar ao escenario, vou ceder a palabra e vou vos pedir un forte aplauso para Cesáreo Pardal, presidente do Clúster de Turismo de Galicia. Moi boas tardes, delegado do Goberno en Galicia, director de Turismo da Xunta de Galicia, vicepresidenta da Diputación da Coruña, Xosé Regueira, presidente da Mancomunidade de Municipios de Barbanza Arousa, alcalde Ribeira, xerente da Mancomunidade de Municipios, diputadas, alcaldes, compañeiros, técnicos. Parabéns aos 49 empresarios e empresas da Mancomunidade do Barbanza Arousa que hoxe reciben este distintivo SICTEC. Parabéns polo voso esforzo para cumprir os estándares exixentes deste recoñecemento e parabéns pola vosa aposta por innovar para ofrecer experiencias diferenciais e, desde logo, de moita calidade. Esta aposta é a que nos consolida como un destino preferente,
asociado á calidade. Un destino con capacidade para ofrecer experiencias vinculadas á súa tradición e á súa cultura, que sexa riqueza ao tempo que contribúe a preservar o seu patrimonio. Barbanza Arousa ten todos os elementos para consolidarse como un destino natural, cultural e enogastronómico de referencia. Saber configurar produtos e experiencias novidosas en torno a estes elementos é a clave para despuntar como destino. E para iso é imprescindible contar cunha folla de ruta que estableza os pasos a seguir. A estrategia da Mancomunidade Barbanza Arousa, impulsando novas experiencias en torno á enogastronomía da zona e o Camiño de Santiago, está a dar os seus froitos, como demostra este medio cento de distincións SICTEC en tan solo 2 anos e o recoñecemento como caso de éxito. Ademais, esta estrategia é un exemplo de colaboración, como decía antes Fátima, tan indispensable como a colaboración público-privada e de como a implicación das comunidades locais esténdese os beneficios da actividade turística e todo o territorio. Desde o sector o temos claro, que o futuro pasa por un turismo sostible, menos estacional e máis rendible, cunha oferta turística que poña en valor a nosa identidade como elemento diferencial e que implique a comunidade local. En este obxectivo, os seus destinos teñen un papel destacado, aproveitando as inercias dos territorios para ofrecer ao turista unha oferta integrada e diferencial. O noso compromiso como sector é traballar para ofrecer as mellores experiencias a todos os que nos visitan. E iso é un reto que exixe reinventarse constantemente para adaptarse a novas demandas da sociedade. A entrega de hoxe destes distintivos é un recoñecemento ao traballo, o esforzo, a ilusión, por seguir reinventándose cada día e para ofrecer o mellor aos que nos visitan e aos que vivimos aquí. A vosa aposta contribúe a consolidar a imaxe desta terra como un referente de calidade dentro e fora das nosas fronteiras. Moitísimas gracias. Moitísimas grazas, presidente. E nós continuamos cun deses momentos da noite que creo que máis nos poden atraer. É un momento especial, un momento que vai vir da man dunha persoa referente, nun grupo de persoas referentes nisto que fan, e ademais, ollo, porque hoxe xogan na casa, entón imagino que xa haberá algún nervio por aí por fora. Unhas persoas que encarnan o baile e o ofrecen pois cunha especial emoción. Un claro exemplo de que na nosa terra temos absolutamente de todo e do bo. Señoras e señores, pídevos un forte aplauso para Fran Sieira e para o seu equipo.
¡Qué maravilla! Bueno, a ver quen sale ahora este escenario, andando así tranquilo para falar con vos. Que enerxía. Que grande Fran Sieira e toda a súa equipa. Señoras e señores, agora sí xa podemos dar por inaugurada esta maravillosa velada, polo que toca comezar con ese momento co que todos e todas estades agardando. Non me refiero aos pinchos, que xa Pablo xa vos vexo por aí, non me refiero aos pinchos. Que vai a velos, de moi boa calidade, ademais, xogamos na casa, ollo. Agora tócanos agradecer e premiar o maravilloso traballo e dedicación coa que moitos e moitas das que hoxe nos acompañades aquí remades en favor da nosa terra. Un traballo que ao fin e ao cabo non deixa de ser o motor grazas ao que camiñamos cara un turismo mellor, de cara a mellorar e levar o Barbanza e a Arousa ao lugar que lle corresponden. Así que, señoras e señores, se vos parece ben, imos aló, porque por fin chegou o momento no que entregamos eses galardóns SICTED ás empresas que facedes que todo isto teña sentido. Para iso, vou pedir que me acompañe no escenario a dona Fátima Cachafeiro, xerente da Mancomunidade Barbanza Arousa. Forte aplauso para ela. E imos comezar cos primeiros galardoados desta noite. En primeiro lugar, experiencias e talleres turísticos a Gastrolab Arousa. Aplauso para eles. En segundo lugar, vos pedir, querida Fátima, se vos podedes centrar un pouquichiño aquí para a foto, así que queda bonitiño así con esas letras. Aí, perfecto. En segundo lugar, campings e áreas de autocaravanas para Camping Rianxo. Moitos parabéns, segundo premiado para o camping da miña querida vila, maravilla de camping, por cento, cantas horas boteo ali, forte aplauso para eles. Poñémonos aí un pouquinho centrados para a foto, aí estamos perfectos. Aí o temos, listo chicos, pois moitísimas grazas compañeiro, moitísimas grazas Fátima, nos continuamos e continuamos desta volta pedíndolle que me acompañe no escenario a don Cesario Pardal, presidente do Clúster de Turismo de Galicia. Forte aplauso para él. E tamén para os seguintes galardoados da noite. Imos falar dos comercios. Madre mía, canta roupa me vendeu este home a min. Baldani Concept Store, claro que sí, da Vila de Boiro, maravilloso veciño. E Turismo Activo para Turnauga e Vértigo Aventura. Aplauso para eles, vamos ir para arriba facendo as fotos. Boas noites, Dani e equipo. Poñémonos aí centradiños para a foto, porfa. Aí o temos. Aí, centradiños para a foto. Miramos aí ao frente, decimos pataca. E aí o temos. Foto maravillosa. Parabéns. Quenda de Turismo Activo, Turnauga e Vértigo Aventura. De novo que marcha para o noso ben querido Rianxo. Un aplauso para eles. Aguanto cheo, Cesario, se queres. Aguanto cheo, sí. Aí, centrámonos ben para a fotiño. Forte aplauso para eles. Fáltanos Vértigo Aventura, non sei se están por aquí. Non, pois levo eu. Que sacámonos un aos dous, veña. Vamos mirar aí. Aí o temos. Digo, porque a veces as aventuras sempre dan un pouco de vertixe, así que isto para ti e nós continuamos, seguimos cun novo convidado desta volta. Pido un forte aplauso, convido a subir ao escenario a don José Ramón Romero, alcalde do Concello de Boiro. Aplauso para él. Boas noites, alcalde. E cos seguintes galardoados, falamos de espazos escénicos permanentes, un referente absoluto da nosa cultura, grazas ao cal eu tamén estou aquí. A Pousada da Galiza Imaxinaria, señores.
Tranquilo, Suso, non caas. Vámonos para diante para sacar aí unha fotiño ben chula. E nós continuamos cos bares e coas cafeterías. Café Ágora, Gilligan's Irish Tavern, Lagarto Beach Bar, por favor, para arriba. Son todos en inglés, casi me atrajanto. Vistes? Que bo inglés temos en Rianxo, Dios. Moi bo café, sí, no? Ben o sei. Aplauso grande. Café Ágora. Damos un pasiño para diante, se queredes. Témola. Gilligan's Irish Bar. Boas noites. Aguanto chego alcalde. Vale, non, vai as dúas, perfecto. Moitas grazas alcalde. E nós continuamos percorrendo as vilas do Barbanza, marchamos á Pobra do Caramiñal, entregando o galardón da man do seu alcalde, José Carlos Vidal Suárez. Desta volta facémolo aos hotéis e apartamentos turísticos. Por iso vou pedir un aplauso para o Apartadiño e para o hostal Los Trillizos. Para arriba, equipo. Boas noites. Damos un pasiño para diante aí para a foto. Moitos parabéns. Seguimos co hostal Los Trillizos. Forte aplauso para el tamén. E nós continuamos, alcalde. Mira, restaurantes e empresas turísticas de catering, non será por onde comer. O Curral do Marqués, ainda estuven ali o sábado. O Olivo Blanco, o Pazo Torre Xunqueiras, o restaurante Chicolino e o restaurante Sisal. Unha maravilla todos eles, todos. Para comer aquí un feixe. Imos un a un, sí. Comezamos co Curral do Marqués. Por arriba está a cociña. Boas noites, benvido. E moitos parabéns. Continuamos con Noguira. Boas noites. Hasta a cociña. Benvido. E moitos parabéns. Dámoslle un pasiño para diante para a foto. Mirámoslle ao frente ao compañeiro. Aí o temos. Moitos parabéns. Continuamos co Olivo Blanco. Forte aplauso para eles tamén. Boas noites. Xuventud, que boa falta nos fai. Dámoslle un pasiño para diante, aí para a foto, mirámoslle ali ao frente ao compañeiro. E continuamos co Pazo Torre Xunqueira, co restaurante Chicolino e o restaurante Sisal, que, se non me equivoco,
van marchar todos para a mesma casa con moitísimo traballo. Compañeiros, moi boa noite e moitos parabéns. Moitísimas grazas. Querido alcalde, traballo feito, témolo. De percorrer a nosa terra vai o conto, pois tocarame barrer un pouco para a casa e marchar para Rianxo. Xa que teño aquí a un bo amigo, pois vou no chamar, ainda por riba ahora é alcalde. Querido Julián Bostelo, alcalde de Rianxo. Boas noites, señor alcalde. Claro, non se pode notar que somos colegas, non? Ok. Boas noites. Claro. Bueno, agora continuamos facendo cos aloxamentos rurais Aldea Os Muiños, Casa da Posta do Valmaior, Casa Rural Laxido, Hotel Rural Entre os Ríos, o Cruceiro e os Petróglifos. Será por onde aloxarse no Barbanza e na Arousa, maravilla. Veña logo, comezamos coa Aldea Os Muiños, parece vos ben? Sí? Veña. Damos un pasiño adiante ao centro, queridos compañeiros. Aí o temos. Miramos ali ao compañeiro. Témolo. Moitos parabéns. Continuamos coa Casa da Posta do Valmaior, se vos parece ben, por ir por un orde. Aí o temos. Damos un pasiño para diante tamén. Miramos ali ao frente ao compañeiro. Seguimos coa Casa Rural Laxido. Forte aplauso para eles tamén. E moitos parabéns. Continuamos co Hotel Rural Entre os Ríos. Forte aplauso para tanto traballo. Damos aí un pasiño para diante. Aí témolo. Moitos parabéns. E nos continuamos co Cruceiro. Moi boas noites e moitos parabéns. Damos un pasiño para diante, aí o temos. E rematamos cos Petróglifos. No? En principio, sí. Si non sacamos nós unha foto, Juli, que non temos ninguna no último ano. Vente, anda, veña. Por iso, claro, claro. Por favor, que alguén me mande esta foto. Pídovolo, por favor. Levo eu, xa que traballei. Veña, moitas grazas. E nós continuamos. Querido alcalde, moitas gracias. Que complicado se me fai, E continuamos convidando ao escenario e pedindo un forte aplauso para Luís Pérez Barral, presidente da Mancomunidade Barbanza Arousa. E alcalde de Ribeira, claro. Xúntanse nos dos cargos, alcalde. Boas noites. Que ben che quedou o auditorio. Dios mío, que barbaridade. Veña, imos alá. Oficinas de Información Turística. Oficina de Turismo da Pobra do Caramiñal. Oficina de Turismo de Boiro. Oficina de Turismo de Rianxo. Oficina de Turismo do Malecón do Concello de Ribeira. Por arriba, por favor. Veña, imos intentar seguir un orde. Ribeira, a Pobra, veña, a Pobra, chicas.
Témolo. O de Rianxo levo eu ou que? Fáltanos... aquí estamos. Agora sí. Concello de Rianxo. Marchamos desta volta con Ribeira, parece vos ben? Sí? Imoslle dar un aplauso que suben tímidos, E nós continuamos, non, alcalde, espere, por favor, vou facer traballar un pouco máis. As escolas en español, pero para estranxeiros. A vaca amarela de Rianxo. Veixo por aí a mano, se non me equivoco. Efectivamente, vamos a dar un aplauso a este home. Público. Transporte público. Continuamos, querido alcalde, estaba vendo aquí canto facemos traballar, pero bueno, xa que xoga na casa, un pouquiño máis, veña. Transporte público, Arousa Náutica Navegación. Vamos a dar un aplauso, que ven de lonxe. Moitos parabéns. Agora sí, querido alcalde, xa traballou moitísimo. Sí, tamén. Pero este home non vai facer máis que traballar. Sí, é isa que é, porque eu xa me saltei 40 puntos. Vou facer como que me entero. Oceánica Arousa Tours, claro que sí, forte aplauso. Ben, imos dar outro aplauso mentre recorre estes últimos metros. Témolo, moitas grazas. Agora sí, alcalde, agora prométolle que non imos traballar máis hoxe. Nós continuamos desta volta convidando a subir ao escenario pedindo un forte aplauso para Xosé Regueira, vicepresidente da Deputación da Coruña e deputado de Turismo. E facémolo coas mencións a vivendas de uso turístico. A Casa de Lola, Campo Muiños, Casa O Soqueiro, La Casita de la Playa e Trisquel Rianxo. Por arriba tamén. Igual se me poño aquí, está puesta a luz, porque senón hai que vos matar. Continuamos con Campo Muiños. Poñedevos un pouquiño ao centro. A ver se podedes colocarvos un pouquiño máis aquí adiante, compañeiros, aquí ao centriño, para que quede bonita, aí, para chulear en Instagram. Aí o temos, continuamos con Casa O Soqueiro. Moitos parabéns. Imos dar un pasiño adiante, se queredes, aí o temos. La Casita de la Playa. Moitos parabéns.
Imos dar un pasiño para diante todos. Aí o temos. E para rematar, Trisquel Rianxo. Moitos parabéns. Imos dar un pasiño. Aí o temos, perfecto. Maravilloso. E nós continuamos coas adegas. Cunha adega que aparte hoxe nos vai dar de beber, hai que falar moi ben dela. Adega Entre os Ríos. Forte aplauso para eles. Aí o temos. Un aplauso. Moitos parabéns. Imos dar un pasiño para diante para quedar aí ben guapos para a foto. Moitos parabéns. Traballo feito. Moitos parabéns. E aí estamos. Tende cuidadiño a baixar. E nós intentamos continuar desta volta convidando ao escenario e pedindo un forte aplauso para Xosé Manuel Merelles, director da Axencia de Turismo de Galicia. Baixade man modiño, que non temos prisa ningunha. Ningunha. Se os alcaldes non teñen prisa, que teñen moitísimo traballo aínda. Vamos alá. Xosé Manuel Merelles, director da Axencia de Turismo de Galicia. Moi boas noites, compañeiro. Imos convidar xa aos galardoados desta volta. Facémolo cos museos e centros de interese turístico visitable, Centro Arqueolóxico do Barbanza, Fundación Museo de Artes do Grabado á Estampa Digital, o Museo do Mar, o Museo Etnográfico de Artes, Museo Valle Inclán da Pobra do Caramiñal. Chicos, chicas, para arriba. Imos aló. Centro Arqueolóxico do Barbanza. Moitos parabéns. Dámoslle un pasiño aí para diante, por favor. Aí arriba. Moitos parabéns. Fundación Museo de Artes do Grabado á Estampa Digital. Moitos parabéns. Continuamos co Museo do Mar, do meu querido Rianxo. Imos para arriba. Miramos aí arriba a fotiño, pataca, témolo feito. Correcto. Museo Etnográfico de Artes. Forte aplauso. Moi boas noites, moitos parabéns. Miramos ali arriba para a fotiño. Aí o temos. E rematamos categoría co Museo Valle Inclán da Pobra do Caramiñal. Forte aplauso para eles tamén. Moi boas noites, benvida e moitos parabéns. E nós continuamos cos portos deportivos. Desta volta imos falar do Clube Náutico Boiro, do Clube Náutico Deportivo Barraña e da Marina A Pobra. Chicos, para arriba. Imos comezar co Clube Náutico Boiro. Aí o temos. Moi boas noites. Benvido. E moitos parabéns.
Aí o temos. Foto feita. Forte aplauso. Clube Náutico Deportivo de Barraña. Moi boas noites, benvida e moitos parabéns. E rematamos categoría pedindo un aplauso para Marina da Pobra. Forte aplauso, moi boas noites, benvida e moitos parabéns. Témolo, pois moitísimas grazas, compañeiro, un placer, moitas grazas. E nós continuamos, xa estamos chegando casi á recta final, que non é pouco, porque, madre mía, se é por premiar, aquí temos para premiar absolutamente de todo. Continuamos pedindo un forte aplauso e convidando ao escenario a Pedro Blanco, delegado do Goberno en Galicia. E facémolo galardoando as praias, a algunha das praias, porque será por praias maravillosas que temos. Moi boa noite. Praia da Lombiña Cabío, Praia de Coroso e Praia dos Areos. Compañeiros, para arriba tamén. Comezamos. Moi boa noite, moitos parabéns. Praia da Lombiña Cabío. Seguimos coa praia de Coroso. Moi boas noites, moitos parabéns. Miramos aí ao frente. Témolo e voltamos á praia dos Areos. Moitos parabéns de novo. E continuamos cun chamamento á seguridade cidadá. Polo tanto, galardoamos esta noite a Policía Local da Pobra do Caramiñal e a maravillosa Policía Local de Rianxo, que vou dicir eu. Boas noites. Comezamos coa Pobra do Caramiñal. Moi boas noites, benvido, moitos parabéns. Forte aplauso para el, claro que sí. E seguimos pola Policía Local de Rianxo, que eu non sei se vos recordades, pero tiñan uns vídeos na campaña de Navidad. Buah, que maravilla aqueles vídeos, Que barbaridade. Moitos parabéns, compañeiro, moitas gracias. E nós continuamos, que xa me entran a mí estas ganas de bailar con tanta energía, pero xa que temos profesionales, non me vou poñer eu aquí a bailar, non? Así que se vos parece ben, ímonos dar un pequeno respiro, pero ímolo facer entregando a nosa vista, os nosos oídos e todos os sentidos a uns artistas como a Copa dun Pino. Con todos e todas vós, volve a xogar na casa Fran Sieira e o seu equipo.
A ver, si fago eso, ahora mismo parece un pato mareado, pero canto talento ten esta xente, así que vos vou pedir outro forte aplauso, xogan na casa, e ben seguro que vos lo van a agradecer. Señoras e señores, agora sí, imos xa collendo a recta final desta gala, pero para iso temos que pechala como Deus manda. E digo eu que xa que ten 2 cargos, polo que estou vendo aquí, vou ceder a palabra, vou convidar a subir ao escenario e pedir un fortísimo aplauso para Luís Pérez Barral, presidente da Mancomunidade Barbanza Arousa e alcalde do Concello de Ribeira. Moi boa noite. Van permitir que rompa o protocolo por unha vez e saúde primeiramente a todos os empresarios e empresarias que estades hoxe aquí. Xa vedes que hai moitísimo talento nesta comarca. A vista está con solo ver a cantidade de premios que hoxe estamos dando, eses certificados, eses diplomas. E agora sí, permítanme tamén saudar as autoridades aquí presentes. Pedro Blanco, delegado do Goberno en Galiza, Xosé Manuel Merelles, director da Axencia de Turismo de Galiza, Xosé Regueira, vicepresidente da Deputación da Coruña, alcaldes, concelleiros, concelleiras, presidente do Clúster de Turismo de Galiza, xerentes, técnicos, técnicas. Moi boa noite e benvidos e benvidas a este auditorio de Ribeira. Para quen non o coñeza, como ben dicía Duarte, un auditorio novo que ainda acabamos de estrear o pasado mes de xuño, onde conxugamos pois esta arquitectura moderna, pero que importante é o contido que facemos aquí, dicirlles que temos cada venres unha mostra de teatro que enche todas estas butacas e que non hai ningunha sola butaca disponible ao longo destes meses. E iso é porque estamos convencidos de que a cultura é un dereito e que temos que seguir programando para os veciños e para as veciñas. Gustaríame tamén, como presidente da Mancomunidade, felicitar a todas as entidades e, sobre todo, as empresas que hoxe reciben este distintivo de calidade SICTED por eses servizos turísticos. 19 deles estrean este diploma e 33 renovan ese certificado. E hoxe, nesta gala, estamos celebrando o esforzo, a dedicación e o traballo que fan as persoas, que facedes os propios empresarios da Barbanza Arousa, que se consolide como un destino e unha referencia de innovación e de sostibilidade. E debido a ese traballo realizado no SICTED, fomos considerados tamén, como ben dicía antes a xerente, pois caso de éxito por Segitur, ese organismo dependente da Secretaría de Estado de Turismo. É un feito que ven a demostrar que este territorio tamén é excelente na prestación de servizos aos visitantes grazas ao seu capital humano e, basicamente, tamén ás empresas que estades todos os días no territorio pois promocionando o destino e tamén recibindo a eses turistas. Segitur seleccionounos tamén como proxecto piloto para ese proxecto de economía circular que, xunto con outros 3 destinos máis a nivel estatal, somos o único caso en Galiza. Imos empezar con ese propio proxecto multidisciplinar de economía circular o vindeiro 2 de decembro aquí en Ribeira, tamén para posicionar a Barbanza Arousa pois como un destino de calidade. Esta comarca, eu estou convencido de que ten moitísimo que ofrecer. Se vos dades de conta, mirades o noso contorno, temos paisaxe, temos enoloxía, temos cultura e, sobre todo, temos persoas. Persoas que estades facendo fronte aos negocios día a día, que mantedes contacto con eses visitantes e posicionades o propio destino. Porque este é o motivo da importancia de colaborar tanto as institucións como as empresas. Esa colaboración público-privada fai mostrar que este destino é excelente e tamén esa cooperación mantense na execución dos proxectos que temos a hora de realizar a cabo melloras na mancomunidade. E vou citar algúns para darvos algunhas pinceladas do que imos ir facendo ao longo dos vindeiros meses. O plan, por exemplo, de destinos turísticos intelixentes, denominado Traslatio Experiencial,
no que se enmarca este propio diploma SICTED e no que vamos a poñer en valor o Camiño de Santiago con diferentes solucións tecnolóxicas para aquelas persoas que chegan aos diferentes portos deportivos que poidan visitar e tamén coñecer o propio territorio unha vez chegan a eses portos. Ou, por exemplo, o Plan de Sustentabilidade Turística Barbanza-Arousa, unha viaxe a través dos sabores, que está dedicado á enogastronomía e contén tamén experiencias inmersivas nos museos que se van a desenvolver ao longo destes meses, tanto da conserva como da salgadura, así como a posta en valor tamén dun barrio que presenta orixes da industria alimentaria, como é o barrio dos cataláns na Pobra do Caramiñal. E a través de todo este plan, o noso destino permitirá coñecer ao visitante e experimentar o traballo que se facía antes na industria da salgadura, unha industria primixenia que agora se converteu na industria conserveira, e tamén nas adegas actuais. Despois teremos a ocasión de degustar uns bons viños desta denominación, desta indicación xeográfica protexida. E con estes proxectos o que pretendemos dende a Mancomunidade é reforzar esa colaboración entre institucións e sector privado para que todas esas empresas que formades parte desta experiencia e no seo da Mancomunidade seguiremos apostando por proxectos conxuntos, porque sabemos que o sector presenta desafíos importantes nun mundo onde cada vez se fala máis de sustentabilidade, de digitalización, de innovación, ou onde o turista quere buscar experiencias inmersivas e, sobre todo, a realidade. Non quere parques temáticos, quere visitar un destino e coñecer como é ese destino, como viven os habitantes de aquí. E por iso, dende a Mancomunidade, estamos convencidos de que iniciativas como esta van permitir mellorar a calidade do turismo que chega a esta comarca e tamén a calidade do turismo que recibides cada unha das empresas que estades hoxe aquí. Gustaríame rematar dándovos as grazas e os parabéns por eses distintivos acadados, que sigades replicando as experiencias que estades facendo en cada un dos vosos negocios e, sobre todo, que difundades a importancia de acadar un diploma como é o certificado SICTED para mellorar a calidade turística da nosa contorna e que os turistas que nos visitan teñan calidades sublimes a hora de prestar calquera tipo de servizo na nosa comarca. E, por último, tamén convidarvos a que sigamos traballando xuntos por esa experiencia e calidade turística. E, sobre todo, que saibamos recoñecer a calidade do propio destino, porque sempre digo que vivimos nun sitio onde as persoas escollen pasar as súas vacacións. E iso é algo que representa o propio destino. É algo que ten moitísima calidade. Moitísimas grazas polo voso esforzo e moitísimas grazas por estar hoxe aquí. Moitas grazas, presidente, alcalde. Nós continuamos coa quenda de Xosé Regueira, polo tanto vou ceder a palabra e convidar a subir ao vicepresidente da Deputación da Coruña e deputado de Turismo, don Xosé Regueira. Moi boa noite. A segunda vez é máis fácil subir. Delegado do Goberno, director de Turismo de Galicia, presidente da Mancomunidade de Alcalde de Ribeira, alcaldes de Rianxo, da Pobra e de Boiro, presidente do clúster, deputada, concelleiros e concelleiras, primeiro, para min é unha honra estar hoxe aquí. Eu creo que cada vez que temos o prazer e o gusto de asistir a unha sala, tamén temos o prazer de celebrar un éxito. Eu creo que o turismo é unha actividade exitosa no conxunto do territorio do Estado, en Galiza, sin dúbida, e na Barbanza e no conxunto da provincia da Coruña, tamén, sin dúbida. Eu creo que se debe en boa parte a que somos capaces de colaborar e coordinarnos. Eu sempre me gusta resaltar ese labor de coordinación, de colaboración, de respeto e de lealdade institucional entre as diferentes administracións que formamos parte deste negocio. E recalco o negocio porque o turismo non deixa de ser unha actividade económica e a mí gustaba poñer no foco aos auténticos protagonistas desa actividade, que son as empresas. Por lo tanto, cada vez que nos reunimos con empresas que apostan o seu tempo, o seu diñeiro,
na labor de formarse para ofrecer cada vez mellor calidade e ser máis competitivos en destino, eu síntome moi a gusto, non? Gústame moito estar rodeado das persoas que apostades por este negocio e que sodes capaces de xerar riqueza, emprego e oportunidades no territorio. Somos un país con talento, decía agora o alcalde, non? Acabamos de ser recibidos por unha voz fantástica e acabamos de presenciar un espectáculo de danza formidable. E temos que aproveitar. Pero a mí gustaríame rematar, porque tampouco se trata de alongar isto innecesariamente, dixéronse moitas cousas, Fátima centrou perfectamente o tiro do que está facendo o seu destino, que está facendo cosas moi interesantes. Creo que tendes un proxecto Next Generation que é unha pasada, é unha oportunidade non só para Barbanza, sino para toda Galiza, para a provincia da Coruña, sin dúbida, pero gustaríame centrarme en algo que dixo o presidente do clúster, que a mí me parece fundamental. Hai que falar de futuro. Eu creo que chegamos a un momento dulce para o turismo da provincia de Coruña e de Galicia. Ese momento doce non vai durar toda a vida, temos que esforzarnos en mantelo, non? A mí gustaríame destacar unha palabra, responsabilidade. Temos que ter a responsabilidade de facer as cousas ben, porque xa houve moitos sitios onde as fixeron mal e o turismo ten picos e ten vales. E nós temos que traballar en manter o pico todo o que sexa posible, porque diso vai a depender a nosa economía, o noso benestar. El falaba de tres cuestións que a mí me parecen fundamentales. Sustentabilidade, con letras mayúsculas, pero realmente poñendo un punto no que hai que facer para respetar o planeta, alongar a temporada, que me parece fundamental. Creo que temos todos os ingredientes para ter unha temporada longa e aproveitar mellor este negocio, esta actividade. E logo falaba tamén, falaba de excepcionalización e falaba tamén da rendabilidade. Eu creo que a veces non nos debemos perder nas macrocifras. Temos que buscar ese perfil de turista que saiba valorar todo o que esta terra, este país ofrece, esta terra de Barbanza ofrece. Dicía agora moi ben tamén o alcalde e a presidenta da Mancomunidade. Temos que buscar con ahínco, eu creo que ese perfil que nos vai a dar, sobre todo, rendabilidade ás empresas e, sobre todo, oportunidades tamén ás persoas que vivimos aquí. Como non se trata nada máis esta gala de repartir os diplomas e que podamos agora compartir conversa, eu darvos os parabéns, grazas por apostar por o turismo e por intentar mellorar entre todos cada vez este destino e, sobre todo, no futuro, responsabilizarnos de conservalo. Nada máis e moitísimas grazas. Moitísimas grazas, querido Xosé Regueira. Nós continuamos para pechar esta noite cedendo a palabra, convidando a subir ao escenario e pedindo un forte aplauso para Xosé Manuel Merelles, director da Axencia de Turismo de Galicia. Bueno, moitas grazas por o convite para asistir a esta gala de entrega dos distintivos SICTET. Eu quería saudar en primeiro lugar ao delegado, ao presidente da Mancomunidade, ao alcalde de Ribeira, aos alcaldes dos restos dos concellos da Mancomunidade, amigo Cesario, Fátima, e sobre todo aos empresarios e a todos aqueles que apostaron por a calidade, por traer calidade a un destino como é Barbanza Arousa, que se foi forxando como un dos destinos máis importantes xa de Galicia. Eu quixera felicitar aos concellos, neste caso representados por os seus alcaldes de Rianxo, Boiro, A Pobra e Ribeira, por ser quen de vir traballando sostidamente na conformación de un destino. Hoxe, a Barbanza, pois, por suposto, é un destino dos máis importantes de Galicia e así o demostran pois as cifras de visitantes e peregrinos que acolle pois ano tras ano. Nada máis, quixera tamén felicitar sobre todo aos empresarios que aquí apostades por a calidade, ese medio cento de autónomos, tamén de pequenos empresarios, que co voso esforzo pois vades facer máis grande este destino que ten unha proxección, desde logo, moi importante dentro do panorama galego.
vides vos incorporar a eses 18 destinos SICTEC que xa temos na comunidade galega, no que están representados 300 institucións e máis de 1.000 empresarios. Formades parte xa desa familia da calidade, de un destino que este ano vai recibir máis de 7 millóns de visitantes e superar a cifra de 500.000 peregrinos. Como xa se dixo aquí, hai que apelar á responsabilidade a que este destino cada vez sexa máis sostible e que sexa recoñecido como un destino de calidade, que xa hai que seguir traballando, e anímovos a todas e a todos a seguir neste momento que empuxando o pulo do turismo para que sexa e siga sendo unha das principais fontes de riqueza de Galiza. Moitas grazas. Moitas grazas, querido Xosé Manuel. Nos continuamos xa para pechar esta noite convidando ao escenario e pedindo un forte aplauso para Pedro Blanco, delegado do Goberno en Galicia. Presidente da Mancomunidade, alcalde de Ribeira, alcaldes de Pobra do Caramiñal, de Boiro e de Rianxo, vicepresidente da Deputación, director da Axencia de Turismo de Galicia, xerente da Mancomunidade, membros das corporacións, resto de autoridades, empresarios, empresarias, emprendedores, señoras e señores. Antes de nada, quero felicitar as 49 empresas distinguidas hoxe cos diplomas SISTEC. Hai un ano, nesta mesma gala, recoñecíamos a unha trintena de negocios, o que amosa ben ás claras o importante crecemento desta iniciativa e, sobre todo, o acerto da mesma. O seu avance é tamén o avance das PEMES, neste caso das PEMES turísticas, que axudan a dinamizar esta terra. Saben que teñen o seu carón ao Goberno, socio fiel que coñece ben as ventaxas da colaboración público-privada e que ten nas PEMES o seu mellor aliado para vertebrar este país. E non só a través de proxectos como o do SISTEC, desenvolvido polo Ministerio de Industria e Turismo, senón tamén de programas como o da Última Milla, que ven de conceder 69 millóns de euros ás PEMES turísticas para a súa digitalización. Esta acción forma parte dun ambicioso plan que o Goberno coordina coas diferentes administracións e empresas e que deixa en Galicia nada menos que 212 millóns de euros para impulsar o seu sector turístico cara ao futuro que nos preocupa sobradamente. Non hai mellor mostra que esta para evidenciar que os fondos do Plan de Recuperación chegan a todos e cada un dos concellos de Galicia, tamén, por suposto, aos concellos desta comarca Barbanza-Arousa. Con estas accións estamos tecendo o obxectivo compartido entre o sector e o Goberno, a modernización, o crecemento sostible e o respeto polo noso entorno, que tamén o posibilita o propio turismo en terras de tanta beleza como as da Ría de Arousa. Todos xuntos faremos de Barbanza un destino desestacionalizado e que xera un valor engadido para os negocios locais. Neste punto, quero felicitar a todos os socios da iniciativa que hoxe nos reúne aquí e, en especial, aos concellos que apostaron por ela. As bases sentáronse hai xa anos, cando o Goberno implantou nesta comarca o traslatio experiencial e contempla actuacións do SICTEC e busca impulsar e consolidar a ruta do Mar de Arousa e a Río Ulla, camiño que evoca a chegada do apóstolo a Galicia en barco, e que descorre por estes concellos. O Goberno, con estrategias coordinadas, coa colaboración das empresas e dos concellos e con inversións e resultados palpables como esas 49 empresas distinguidas co diploma SISTEC, transforma o Barbanza nun paraíso sostible, rendible e que asegura o porvir da súa poboación. Por iso, moitas gracias e seguimos remando todos xuntos.
Bueno, compañeiros, compañeiras, agora sí que sí, estamos chegando ao gran remate desta maravillosa noite, que en este caso é moi positivo, porque en canto isto remate imos ter música e comida, nada pode faltar, pero ollo, que comida, que comida. Eu teño aquí anotado uns pinchos de Gastrolab Arousa, pero ollo, que van maridados cuns viños da terra do Barbanza, da adega Entre os Ríos. Eu creo que nada pode salir mal. Señoras e señores, a min vaime ir tocando despedirme de vos, non sen antes agradecervos o terme convidado a acompañarvos e a formar parte de algún xeito disto na miña casa. Pero antes de que me vaya, permitidevos dicirvos que cando saiades agora aí afora, aos pinchos, aínda que sexa cunha xouviña de Rianxo pinchada nun palillo, nunha man, e cunha cervexa ou un boviño na outra, o fagades coa cabeza moi alta, porque o Barbanza e a Arousa son maravillosos en gran medida pola súa xente e, polo tanto, polos seus traballadores. Así que creámonos que somos unha potencia mundial do turismo. Creámolo e sigamos traballando niso. Señoras e señores, aquí temos o mellor produto, o mellor lugar para disfrutalo e a mellor xente coa que facelo. Só nos queda seguir remando xuntos, como xa se dixo, para que aínda quede máis claro. Señoras e señores, a forza de todos vós vai ser a forza da nosa comunidade e, polo tanto, do noso país. Agora sí, vou marchar, pero antes vou berrar moi forte, quero escoitarvos. Viva o Barbanza e viva a Arousa! Vémonos pronto, agárdovos aquí para a foto final de familia que faremos con todos os premiados, así como con todas as autoridades, aínda que non subiran, quero vervos a todos aquí, pero antes, eu que dixen, música e comida, non? A comida ven despois, agora ven Sheila Patricia! Para bailar un maneo, para un maneo bailaré. Para bailar un maneo, vivan hasta Beiramare. Eu fun unha vez a Vigo, nunca eu a Vigo fora. Namoreime dunha nena, ela era pescadora.
Moitas gracias. Foi un placer estar aquí. Vémonos agora nos pinchos, non? Eu son Sheila Patricia, podesme atopar por aí, por todas lados, polas redes. E eu que son de mar, agradezo moito que me conviden aos lugares de mar, porque síntome como na casa. Así que agardo que vos tamén desfrutarades este cachiño. Déixame quedar, a min déixame quedar, ai, a la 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 la. Yo bailar donde será do lugar de Limiñoa naquela terriña chan, naquela terriña chan, ai, a la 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 la. Déixame quedar, ai, a la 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 la. A min déixame quedar, e entre a nua e a bailar, e entre a nua e a bailar, colla quen che parecerá, a min déixame quedar, a min déixame quedar, ai, a la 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 la. Moitas gracias, Lua, Iria. Bueno, chicos, grandísima Sheila Patricia, agora sí que sí, chegamos ao final desta noite. Grazas por terme convidado, un placer estar aquí con vos. Vexo moitas caras coñecidas, así que agora teremos un anaco para tomar un petisco, que xa traballamos moitísimo, así que xa merecemos ir probar esa delicatesen que me soplaron por aí que trouxeron. Vou vos convidar a que subades ao escenario, imos intentar facer unha foto de familia. Non sei se temos que apartar algún tipo de obxecto do escenario, vai así, tal cual, perfecto. Pois entón eso, imos intentar colocarnos nesta zoniña que hai boa luz, e toda a familia dos premios Barbanza Arousa 2024 para arriba. Vou levar isto. Nada, muller, para iso estamos.